Que tal, xente? Hoxe traigo vos un vídeo un pouco especial, é un recurte dun directo de 3 horas con Nuno de Grande Amore que foi moi interesante, deixo vos a ligazón completa a Twitch aquí nos comentarios, no que Nuno e eu neste fragmento falamos un pouco desta pequena polémica que existe entre música reivindicativa ou non reivindicativa, especialmente na nosa estea de música galega e en galego, e tamén contrapoñendo un pouco que se facía pois igual hai 10 anos ao que se fai agora e o que opinamos nós, non? O único que vos pido, convido vos a participar nos comentarios, pero pido vos respeto tanto polos grupos de antes como polos de agora, por todas as ideas, e que fagamos aquí un pequeno debate e que podamos opinar e axudar a que todo isto medre, porque penso que tamén estas contraposicións son un síntoma de madurez da nosa estea. Así que nada, quedades aquí co fragmento, espero que vos mole. Imos sacar un tema, porque sei que posiblemente nos explayemos, que sei que non te vou meter unha cerrona porque mo comentaches ti directamente. Entón, imos falar dunha historia que, bueno, por poñer un pouco en contexto a xente, non é nada malo, non? Pero, bueno, hai como unha pequena corrente entre músicos e músicas así da nova escea, como non criticando exactamente, pero, bueno, un poquinho... Ia dicir menosprezando, pero tampouco, pero como poñendo un pouco, que non sei como dicirlo sin que parezca ofensivo. No, di, porque... Pero bueno, como menosprezando un poquinho, claro. como menosprezando un poquinho a música reivindicativa, quizáis máis antiga, porque soen tirar carai, que creo que tampouco é tan real isto, non? Porque eu si penso en fai 10 anos e penso en Tributalina, Familia Camañota, que Escampe, Malandrómeda, non reivindicaban nada e coexistían as dúas cousas e xa está. Logo sí que estaba SES que reivindicaba, estaba Nao que reivindicaba. E hubo algún comentario por aí así un pouco tirando por ese lado, non? De que, bueno, de que eso jodía a música galega e que era un peñazo e tal, non? Eu a miña opinión, pues, máis ou menos xa supoñedes, a min gústame todo. O sea, que a min gústame de Rapans a Fillas de Casandra, a ti ou a Nao. Pero non o digo de, non, me gústame porque cantan en galego. Non, eu non escoito música porque canten en galego, é que me gustan os grupos. Eses grupos concretamente gústanme. E hai moitos grupos en galego que non me gustan. O sea, eu non son desas persoas que escoitan música en galego porque é en galego, non. A min tenme que gustar a música, logo xa miramos. Pero que opinas de ese rollo, desa cosiña que hai, non, de reivindicar este carcas e non sei que e tal igual? Claro, que eu, de feito, efectivamente, porque houve un día que o comentaste no teu Instagram, era como, tío, por favor, vamos falar deso cando vai eu, porque é algo do que teño moitas ganas de falar, e normalmente non hai moito espazo para facelo, máis alá de que, ao mellor, si que nunha entrevista en concreto, dunha pregunta en concreto, da que sabes que non lle van dedicar moito máis dun minuto, e queren saltar xa a seguinte de por que te llamas Grande Amore, e tampouco lles de moita chapa, claro, preguntan xa ao mellor nese sentido, bueno, sí, claro, porque ahora a música que facedes distancias moito do reivindicativo, verdad? Eu creo que, moi ben, por que te chamas Grande Amore? Claro, é que eso é unha das cousas que eu falei con varias persoas, en plan, tío, tampouco nos fiemos dunha puñeteira entrevista, dunha frase transcrita nunha entrevista escrita. Porque igual o tío falou 10 minutos e se resumiu nunha frase de 30 segundos. Entón, isto hai que collelo moi con pinzas. É que, a mí é un tipo de debate que me parece super interesante e que pareceme tamén un pouco unha pena que moitas veces quede reducido a un contexto no que che van preguntar antes que te llevarías a unha isla desierta e despois e tú de pequeño que escuchabas en casa, quer dizer, que está totalmente descontextualizado e pa diante. Non, é unha pregunta para responder con calma. Sí, eu creo que, a ver, sinceramente, creo que é un debate que, en concreto en Galicia, polo que sexa, é máis vello que os camiños, non creo que seña nada novo, sinceramente, non creo que seña nada en absoluto novo. Para nada. Aquí desde que empezou, creo, vamos, que é algo que leva existindo e sendo un tema pertinente de debate desde que houbo, non sei, esa transición, eu penso que... Sí, pero eu penso que a nivel estatal, como mínimo, é un debate típico, non? Sí. Claro, eu penso que é moi fácil a día de hoxe que, efectivamente, a escena musical é menos reivindicativa nos estándares que entendíamos de antes, en tanto que estándares de patria, nación, lingua, tal, efectivamente, non está tan bollante, ou polo menos non ten tanta exposición pública como tiña antes, pero sí que é reivindicativa, que al fin, a cuestión identitaria
é moi reivindicativa a música de hoxe en día. Fillas de Casandra son extremadamente reivindicativas. Mondra é moi reivindicativo. O Ravelo, ostras. O Ravelo, o Mondra, que pasa? Que tamén penso, perdón por o inciso, pero que tamén penso que ao mellor loitas de hoxe en día, como a loita pois polos dereitos LGTB, polos dereitos dos homosexuais, contra o aborto tal, vémolas como máis modernas, entón os músicos de agora lles extraña un pouco menos, pero igual a loita máis política de esquerdas dereitas vémola como moi carca, pero que tamén se reivindica hoxe en día, reivindicase moitísimo. Sí, e aparte, eu creo que é injusto desde a perspectiva de hoxe en día de como está funcionando o que se chama a nova música e tal, sí que está funcionando, é injusto dicir, no, claro, porque obviamente é que a de antes estaba mal. Non, nadie dixe estaba mal. Bueno, pero, algún o dixo, pero quero dicir, eu creo que é un pouco injusto claro, desde a posición de que agora sí que ten unha difusión que antes non tiña, iso é certo, e ten unha aceptación popular, sobre todo por tipos de xente que antes non entraban na música en galego ou non consumían música en galego, como agora sí, é moi fácil, ves, porque nós temos razón, os outros eran burros. Pero en certos estilos, porque tamén temos que respectar que a música tradicional e a música folk tivo unha repercusión que non ten casi ninguén hoxe en día, porque Carlos Núñez, sabe, que ás veces enchémonos a boca de no, es que ahora salimos a Madrid. Bueno, salimos a Madrid a salas para 500 personas. Carlos Núñez enche estadios en Nova York, o sea, sí, claro, tal cual. Vamos a contextualizar, sabes, que ás veces miramos solamente os nosos pés como, hostia, yo soy la hostia. Bueno, calma. Sí, e a min, claro, en tanto que... Non o digo por ti, non. No. Pero sabes, entendes o que che quero dicir, non? Pero claro, eu en tanto que, pues, formo parte, non, de... Ainda que xa levo anos facendo música e tal, pois sí que é certo que tuve moito máis exposición nos anos recentes que antes. Entón, claro, sí que se me mete ao mellor no de, pois, claro, novas músicas, ainda que despois ao final o meu público non é tan juvenil, ni moito menos, pero entendo que se me mete... Eu creo que ti reivindicas nas letras, tío, inda que non queiras. Sí, a ver... O que pasa que reivindicas pues, a vida dunha persoa de 20 e pico, 30 anos e da... Sí, é outro xeito de facelo. Tamén me dá rabia dicir, eu sí que reivindico, porque é como que, quero me colocar, sabes, esa medalla. No, pero digo cho eu. Fai máis que a min. Pero digo cho eu. O que quero dicir é que, en tanto que pues, comparto xeración con moita xente que está moito máis longe deses posicionamentos, moitas veces, claro, todo o mundo asume que los de la nueva generación pasan do rollo vello para diante. Tampouco é eso. E claro, ese entusiasmo así actual por lo apolítico e tal, é como... non me acaba de entrar moito, que tampouco, Dios mío, non son eu Public Enemy, non podo dicir, non, que as miñas letras, mira que eu creo que non son tampouco as máis pelixantes ni moito menos do mundo, quer decir, Nervo fai letras moito máis reivindicativas que as miñas, pero sí que me dá eso un pouco de rabia porque ao final, eso sabémolo todos desde fai moitos anos, durante moito tempo, a única música que viña do underground que se escoitaba en galego, era porque esa música estaba feita, además por xente da caña, sobre todo é onde máis o topaba, e en contextos, pues moi reivindicativos, sabes? Quer dicir, se non fora eu, obviamente, estilísticamente, pola música que eu escoito, estou moi lonxe de onde está estilísticamente e pola música que escoitan calquera dos membros de Now, estou seguro. Pero estou seguro tamén que, de alguna forma, se non fose... se non fose polo que se acharon durante anos Now, ou despois Tributalina, ou Familia Camaño, ou Rafa Escampe, ou SES, se non fora polo que se achou esa xente, gostaría de saber en cantos dos festes galegos que estou agora estaría. Efectivamente, é que eso é así de sinxelo. É que non hai máis. Xa o explicaches perfecto, quero dicir... Nos podes facer unha música distinta de antes, evidentemente, as inquietudes poden ser as que sexa, podes falar do que sexa, pero non hai que menosprezar o que fixeron os de antes, porque estou convencido de que o que se acharon os de antes facilitan que hoxe en día Grande Amore e eu, o sábado, estemos tocando no Castañazo Rock, por exemplo. Porque posiblemente, sen todas esas bandas tal, ao mellor o Castañazo Rock non estaría aquí. Entón, creo que hai que valorar cada cousa no seu contexto histórico, no seu momento. Exacto. E respetalo, joder. Cando iba ao Version, ali a Burela, ao Version Fest, que era un festival de metal. Hardcore, metalcore, tal, que había ali. Tío, se non fora porque viñan tocar Machina e Now, literalmente Machina e Now, non había ningún grupo en galego. Eu cando descubrín
eso, a terbutalina, a mí volou a cabeza, sempre digo, é o grupo, sendo estricto, é o grupo que a mí máis me cambiou a vida nunca. Porque eu non tiña, na miña cabeza era imposible ter un grupo en galego, non por nada, sino porque eu escoitaba, pois eso, Led Zeppelin, Black Sabbath, cousas referencias, así, tío. Claro, grupos de moi lonxe que cantaban noutro idioma porque para min era o normal. E de repente vexo uns tipos de Esteiro, Muros, que fan esas letras, que digo, para esta xente onde saleu, que me fliparon. E se non fora por todo o que leva tantos anos currándose Peña, eu non teria moitos dos espazos que teño. Sí. No, 100%. 100%. Tu podes despois querer reivindicar o que cada un quere reivindicar de, eu aparto-me deso ou estou cerca. Iso, vale, normal. Quer dizer, eu tampouco vou colgar eso aquí a medalla de eu non son Joe Strummer, quer dizer, non teño esa lírica non é miña, non fago ese tipo de letras, pero, hostia, que eu creo que se non sei, se no contexto no que se deron ese tipo de bandas non tuvesen existido, é que igual non... eu igual non estaba aquí, sinceramente. Eu estou convencido que sin Nao, sin Machina ou Ruxe ou así, ao mellor eu non hubiera tocado nun puto festival na vida, claro, porque non teño claro, o sea, foi un pouco un xeito de ver, hostia, tío, mira esta peña cantando en galego, están aí, non pasa nada. Claro. Sabes, por que cojones vou cantar noutro idioma si eles poden, sabes? E entón hai que valorar moito porque eles acharon un terreo moito máis duro no que sacha a nova xeración. Exacto. Entón, botar por fora e dicir, que o de antes o que facía era molestar e joder a... No, calma. Sí, aparte, quer dizer, habría xente... Sí, tamén, claro, entendo ese argumento de si hai xente que dice, porque era excluinte para según que xente. Sí que é certo, pero tamén... Pero como todas as esteas. Claro, é que ti non queiras entrar nunha estea hardcore si tocas a flauta travesera. Exacto. Claro, e tamén a música que fago eu, por como é a propia música, é excluyente para moita xente non está disposta a escoitar a un paisano berrar sobre uns sintes, porque esa xente é o mellor que escoitar a Taburete, eu que sei. Todas as esteas son excluintes, claro. Tío. A estea indie, eu nunca vou tocar na estea indie, porque fago metal. Sí. Entón, bueno, pues entendo que vai un pouco por aí tamén, pero bueno, sí, eu entendo o que queres dicir e creo que, joder, é moi importante o que se está facendo agora, que é moi importante que haxa estilos que non reivindican un carajo, que cantan reggaetón, que cantan pop, que cantan todo eso, e que saian de aquí, e que saiades por aí a ensinar o noso. Eso é a hostia e é super de valorar, pero non vamos, como mínimo, non vamos tirarlle merda aos de antes, porque fixeron unha labor hostia que joder, e cada época, tío. A mellor, as mesmas persoas que pensan isto agora sin naceran fai 20 anos antes, ao mellor estaban tocando con lo suave, sabes? Hostia, e dentro de 10 anos, de repente, o que se volve a levar no mundo é a corrente de música reivindicativa, e volve a haber uns Rage Against the Machine ou volve a haber uns Public Enemy que marquen camiño, e de repente dentro de 10 anos tamén se poden dicir a ti, porque tú ahora eres joven e moderno, pero en algún momento xa deixarás de ser joven e moderno. Claro. Entón, claro, de repente como, pero que burros eran eses? Dependerá da sociedade tamén, Claro, esta pena que a veces teño, pois hai que queimar cousas, claro. Sí, pero é lei de vida tamén, é que veñan os novos e que digan lo de antes es de carcas, eso é lei de vida. Eu esa parte entendo, non pasa nada. Sí, para mí dá un pouco de a ver, pena, entre comillas, pero sí que me parece como... Aparte que tampouco me parece certo, porque tamén son públicos que conviven, sinceramente. Sí, claro. O sea, tú crees que, pois poñantes o exemplo de Nervo, que fai unha música moito máis reivindicativa, moito máis política que a que fai eu. Pero fai de todo, Nervo, o sea, Nervo sí que é certo que ten de todo estilo, o sea, en rebelión. Pero sí que é certo. A ver, sí, mira, eu digo che unha cousa, público, moito máis público do que tú pensas. Eu digo che unha cousa, Nuno, e isto teño 100%, porque eu levo todo o verán xirando con Arritmia e con Rebelión, cos dous. Arritmia e Rebelión, que son un grupo de metal e un de rap, comparten moitísimo público contigo, con Rapans, con Fillas de Casandra, porque eu vou aos bolos como público e vou aos bolos como músico. E estou tocando en dos grupos, un de rap e un de metal, e vexo a peña que está nas primeiras filas, e moitísimos deles e delas son os mesmos nos teus bolos que nos meus que nos de Rebelión. Eso é así. Sí. É que ao final é o que te dicía antes. Entón, facemos unhas diferencias que entre o público non existen. Que non existen. Eu podo, además, tamén hai un pouco aí de dicir, tú podes te montar na túa cabeza, porque dicir, para min son, referentes Suicide, Alan Vega, rollos así. Entón, a xente a que lle vou gustar é xente que escoita Suicide, Alan Vega, que vende ese rollo e tal. Pero igual a xente lle das exactamente igual. A xente se la come. É claro, ao final,
igual está máis entregada a peña no castañazo, que tú a priori dirías, pero entrarás ben o meu rollo. Tú nunca sabes como van recibir eso. E, efectivamente, o que dices tú, compartes moito o público, porque ao final é que xente interesada pola música aquí somos 20, 50, 100. Dicimos unha verdade. E estamos nos bolos de todos, sabes? Dicimos unha verdade. A xente que escoita Boyanca Costova, escoita Son da Rúa. Claro, é que eso pasa. E o peor é que... Claro que pasa, joder, e tanto. E incluso son xente que entre eles son afines, porque falamos do tema antes, é o que te dicía, joder, eu obviamente, a ver, tampouco é un secreto para nadie, que decir, Chicho é amigo meu, é moi amigo meu. E Nuno é amigo meu, claro, pero non ten nada que ver. Claro, teño moito máis relación con ele, obviamente, que cosa. Falámoslo antes off stream, xente, o sea, eu son máis amigo de Hugo, pero lévome con Boyanca e non hai ningún problema, que exacto, hai máis cousa do que parece. E ao Nuno pasa ao revés. Claro, Chicho é un gran amigo meu, e joder, eu sempre que vin a Hugo, moi guai, o sea, é a tope. Pero que ao final, tanto o público que teñen é que é exactamente o mismo. Home, algunha excepción, claro. Sí que hai xente como hai peña que máis pois dun rollo e máis do outro. Hai haters de Son da Rúa en Boyanca e viceversa. Exacto. Pero hai un público común dun 60-70% seguro. E ao final, joder, son xente que claro, de haberse conocido, como se en el Club de Lucha, me conociste en un momento moi extraño en mi vida, de haberse conocido en outro momento, ¿sabes? Por poder podían ser colegas perfectamente. Entón, ao final, creo que hai como unhas distincións aí que son medio extrañas, porque son como medio arbitrarias, ¿sabes? De realmente... sí, eu podo dicir na miña cabeza, no, pero que, claro, eu... non vou gustar solo a peña apasionada do tamboril e do tal. Si, igual a peña do tamboril pasa de min e o que lle gustas é, pois eso, o tipo de la moda que quen chiva dicir a ti na tua cabeza. Claro. Eu penso que isto cunhas birras nun bar. Sí, charlando tranquilamente, non hai tantas caralladas. De feito, creo que non hai tantas caralladas, o sea, quero dicir, eu ao final vou tocar por aí, joder, e con todo o mundo caralludo e toda hostia. O que pasa que ás veces, pois é eso, salen certas entrevistas, declaracións tal, magnificanse, a peña empeza a falar e como que tal, pero bueno. Eu creo que, joder, que está caralludo a estea de agora, tío, é unha puta gozada o que se está a facer agora en todos os niveis e a de antes tamén, tío, e cada cosa no seu contexto. Estamos pasando do chat como da merda, Nuno. Xa te vexo aí lendo. No, eu miraba de cada cacho, a ver que... Sí, no, a ver, ese chico, eu creo que sobre todo eso, joder, así que, obviamente, xa che digo, eu, jolín, a xente que eu teño máis de rapan son moi colegas meus. Chicho, eu creo que é máis que moi colega, eu creo que é un amigo meu moi tal. Quer dizer, a xente que ten da música da hora é que eu teño pues, moito máis contacto cercano. Por Quinta e por Estea, claro. Claro, pero ao final, jová, sí que é certo que tampouco inventou, sabes, a pesar de que hai días que te levantas gallito, che parece que sí, tampouco inventou Grande Amor e a música en gallego, xa che quero dicir. No. Houve moita xente, joder, eu acórdome de estar eso, vendo no Armadiña a familia Camaño e a Tributarina tendo pues, toda a plaza do Armadiña, non sei se eran 7.000 ou 8.000 persoas entregadísimas ao seu tal, e eso pasou moito, o sea, non necesitaron a Grande Amor para que eso pasara moito antes de que eu empezara a fazer música. E que moito antes, incluso. Claro, e ao final o presentismo é unha cousa peligrosa, sabes? Sí. Tampouco hai que ser tan nostálgico que chegues a ser cascarrabias, eso tamén é peligroso. Pero creo que hai un término medio, hai un equilibrio. Eres, tío, como el Andrés Iniesta de la música gallega. Estás ahí, ¿sabes? Todo el mundo te quiere. No, pero ¿sabes por qué digo? Porque todo el mundo te quiere, ¿sabes? Sí. Como eres esa persona bondadosa que lo quieren los rojos de mierda y lo quieren los pijos, ¿sabes? No, pero, que tampoco digo de... Yo sé, ojo, soy aquí más conciliador que nadie. No, obviamente, pues sí que teño, joder, afinidades personales más... Logo, é menos tamén, quer dicir, é a xente que tamén me ten pasado de máis chaval, de obvio que acontece así, pues máis necesidade. Eu teño me cagado en algún tamén mogollón de veces, a ver, somos humanos, tío. Non só somos músicos. E evidentemente, eu entendo que ao mellor unha persoa que facía música reivindicativa fai 15 anos lee certas cousas e diga, este tío es tonto, este niño es tonto. Eu entendo eso tamén, entendo todas as partes, sabes? Entón, pois bueno, despois, pois joder, eu penso que ao final é un pouco que falamos, e aparte creo que é un tema, tío, que me mola que o estemos falando porque xa cho comentei antes en privado e non me importa dicilo, teño ganas de facer aquí en Twitch non un debate, porque non un debate, senón xuntar
presencialmente ou como sexa, a 3-4 da nova Estea e a 3-4 da Estea menos nova, que tamén, joder, que non hai tanto, fai 10-15 anos, e que falemos todos da música galega como era, como é, que aprendemos uns doutros e xa está. E estou seguro que nos entendemos todos. Que non hai tantas diferencias, tío, sabes? É que, ao final, sabes, un tipo que ao mellor eso é de Lugo, con outro de Ourense, con outro de Vimianzo, quer decir, non é costa este, costa oeste, quer decir, non hai moito margen, creo eu, tampouco para tanto disenso. Ao gustalle máis unha cousa, outra. Os gustos musicais son respectables, evidentemente, joder, claro. Pero eu sí que creo que, estaría ben moitas veces ter un pouco unha perspectiva, pois como cando, jolín, no instituto estudias Historia de Arte, quer decir, ao final, isto, e logo pasou isto. Non creo que haxa tanta oposición. Mira, de feito, tú sabes, controlas o documental este que, como se chama? Punk Attitude, ou algo así se chama, que fala das orixes do punk, e, bueno, como que empeza co Velvet e cos Stooges e acaba con Nirvana, eu creo que basicamente é como todo o camiño que levou a que existira Nirvana, basicamente, logo. Sale o tipo de Theoretical Girls, un tipo que a verdad que o grupo non conocía polo documental, fala bastante guai o paisano, dice que, joder, realmente Nirvana, no seu momento, claro, porque a nos xa nos pilla logo, medio longe tal, porque no seu momento foi unha cousa inaudita. Bueno, para mí Nirvana é o Nirvana. O sea, claro. Para mí Nirvana é o grupo da miña vida. O que supuxeron Nirvana e o boom de Nirvana e todo era unha barbaridade, foi unha cousa logo sin moito precedente, a verdad. E o tipo dicía que non é que Nirvana chegaran da nada a ser o que foron, solo porque foron un gran grupo con grandes cancións, que sí que o eran, pero que había un xerme antes, non? Pero que chegaron a todo eso porque durante moitos anos estivose cocendo Mission of Burma e Black Flag e tal tiñan o cupelado de tocar en todas as casas ocupas de América facendo furgoneta 29 horas ao día e abrindo todo ese camiño. Eu creo que pasa, sí, dicen aí, sin Pixies, claro, sí, eso pasa, esa continuidade existe. Quer dicir, eu honestamente creo que o punto no que están agora pois o de Rapans, se non fora porque eu, sabes, fun ao Xebra a Burela a ver a Familia Camaño para 30 personas. Seguro, tío. Porque a Familia Camaño tuveron pelando o cu para tocar en todo canto sitio hai, non habría ese sustrato de aceptación de música en galego, porque eu, cando era cativo, a música en galego eso era... non era... Que quere? Porque xa pilláramos moi tarde o Bravú, e non pilláramos ainda, estábamos moi longe ainda de todo isto. Joder, tío, que eu lembro Revenidas sendo unha cousa moitísimo máis cativa do que agora, pero unha barbaridade. E o Revenidas medrou non só con grupos de fora, tío, tamén con grupos de aquí. E o que distí, que os que seguimos tocando agora estamos aproveitando do xerme de moitos anos e de crear. Outro día lía ya unha persoa que, bueno, vi en un reel aí dunha persoa que dicía que na música galega que non hai unha estea musical. Eu creo que está totalmente equivocado, tío, porque eu creo que, joder, que eu vou de festival en festival e vexo que é a mesma peña que escoita os mesmos grupos e tal. Para min é unha estea máis pequena, evidentemente, non é a estea de Seattle, cojones, pero son 3.000, 4.000 persoas que van de festival en festival. E que é o que che digo eu, tío, que eu tocando con dous grupos distintos, miro as primeiras filas, vexo as mesmas caras, e cando vou a vervos ao resto e me meto nas primeiras filas, vexo moitas das mesmas caras. Esa é unha estea musical para mí. E, bueno, e penso que joder, que temos que estar agradecidos e botarnos un cable entre nós. Que haya piques, bifs e tal, bueno, pues tamén é parte da madurez da estea, non? En plan, pasou en todos os lados, tío. É normal, pasa nada. Porque ao final os grupos compóñenos personas, claro, as personas teñen afinidades e odios entre eles, é normal. Claro. Pero tamén mola, joder, o que sei, pois eso, si te pos no estritamente musical, teñen solo eso, se te pos aí en trincheras e tal, joder, tú e eu vimos de mundos totalmente diferentes, de música totalmente diferente e tal, e, claro, por poder, pois ser como, a matar todo, pero joder, eu cando empezaba a tocar en grupos, eu xa estabas tocando tú con Arritmia, que coincidimos cantas veces ali tocando en Lugo. Tiñamos o pelo afro os dous, tío, e mira agora como estamos. Joder, e ao final, hostia, pues claro, non creo que nunca un disco de Arritmia vai a sonar como un disco de Grande Amore, nin un de Grande Amore como un de Arritmia, pero, joder, ao final, que decir, pues estamos aquí e falamos de, mira, como o extremo duro, que hai moito máis entendemento do que parece, sabes? Claro que sí. Claro que sí. E bueno, e o que dicimos ao final, por resumir,
se nos xuntáramos todos un día e tomáramos algo ou individualmente, pouco a pouco, non sería tan dramático todo como parece e toda hostia, pero bueno, que sí, que o punto de vista eu comparto case todo o que dis, tío, e que respetar todas as épocas e punto, sin máis, non hai máis. Vamos a ler a ver que nos din por aí. Di Álvaro Historia, que por certo, grazas polo sub, que vin antes que te suscribiches, pero como estábamos aquí apaixonados, pois non... Dinos aí, tío, guai que mentras no Congreso os fachas de Vox critican o galego na rúa, a xente escoita a túa música por toda España, iso así. Que eso é outra cousa, non? Que se quería... Tampouco tanto, claro, pero... No, pero escoita, pero é unha cousa que dicía ao principio, tío, e que che escoitei algunha entrevista que subeches estos meses con Peña en Madrid e por aí, que explicabas moi ben, tío, que supoñía para ti e por que cantabas en galego, que non é sinxelo de explicar, porque é unha pregunta moi recurrente, e que eu creo, tío, que eso tamén é unha reivindicación en certo modo, inda que ti non o estés facendo como reivindicación, estás facendo moito tamén. E ti, explícanoslo ti mellor, pero ti explicabas algo así como que para ti hai certas expresións en galego e tal que para comunicarte necesitas facelas no teu idioma e claro. que en castelán non serías capaz de escribir ese tipo de letras, non? E pareceme un xeito de explicarlo moi guai, porque a veces nos liamos con esa pregunta. Como... Sí, a ver, eu creo que, home, tampouco descubro ningún secreto a nadie. No, pero hai que saberlo dicir, e ti falo moi guai. Sí, quer decir, ao final, jová, eu o idioma que manejo e sei falar ben é o galego, claro, home, sempre fai así como a broma deso de se me soltas nunha gasolinera en Benavente, pois sobrevivo. Home, sei falar castellano, sei falar o suficiente castellano para non morrer de fame. Tienes el parche instalado, ¿no? El parche del castellano lo tienes instalado. Ese DLC más ou menos teño. Pero claro, non me sei expresar en castelán, non me sei expresar. E cando estamos por aí adiante, sufro, xucho por Dios. E tampouco non digo en plan, ajaja, que apología de la ignorancia, que risas. Non, de por sí non me sei expresar ben. E xa che digo, home, non creo que naide escoite Grande Amore polos arreglos de violín. Eu entendo que a letra é gran parte da... Sí, para mí, por lo menos, sí. Creo eu, da gracia do grupo, non? Entón, claro, si encima eso, que é o que máis esforzo lle dedico, o que máis pasión lle poño e tal, o tío que facer nun código lingüístico que non manejo, eu que sei, sabes? Tamén é como, quer dizer, sí, tamén sei falar algo inglés, vexo moitas películas en inglés, tal, pero que vou facer letras en... non sei, é que para min é que ni siquiera, xa digo, ni siquiera é que haxa un debate, tampouco digo desde, non, é que non hai que... Non ten por que ser un debate. Non, un tema persoal, teu que te sientes cómodo, sin máis. Pero explicarlle isto á peña de fora, a peña de Madrid, por aí, ás veces é moi difícil. E ti fixéchelo en varias entrevistas moi ben, porque foi explicar eso, mira, que hai expresións que eu digo en galego que me saen así, que en castelán non sería, e as letras serían literalmente peores. Sí, para mí serían peores, sí. E iso tiene un xeito de explicarlo a un madrileño, un catalán, un asturiano, chapo. Sí, e ao final, porque tamén moitas veces pregúntanche, pero tú non crees que é unha traba cantar en galego tal? Hostia, pues sinceramente, a mí pareceme máis traba, e digocho honestamente, pareceme que é máis traba a propia música que faigo, quer dizer, unha música xa de por si rara e tal, que obviamente nunca lle vai gustar a unha maioría, que non o idioma, porque hasta ahora, joder, eu non me imagino, digo, de verdade, sinceramente, non me imagino un escenario no que hasta ahora me podría ter ido mellor por cantar en castelán. Non creo, tío. No, seguro que non, seguro que non. Xa de por sí que é unha música, joder, rara, non é tampouco ruidos de tractores ampliados sobre hierros candentes, pero joder, é unha música... Pero completamente rara. Seguro que a túa música en galego ten máis saída. É máis, esta é unha cousa que tamén un pouco que entronca co que falábamos antes, e a min, non me costa admitilo, é así. Hai moita xente que eu sei que me escoita por ser en galego. Eso é así. Eso é así. Eso é así. Eso tamén existe, claro que sí. Claro. Pero que isto non é nada malo tampouco, o sea, no, é así, benvido. Eu claro, agradezo porque me parece algo, jolín, parece algo bonito, parece un xesto... Eu tamén entendo que haxa xente que quere conservar a súa lingua e que diga, tío, que por todos os lados non la están acotando, vou consumir o que se fai na nosa lingua, sexa contidos en Twitch, en YouTube, podcast ou música. Si encima é de calidade, está saindo fora, está petando fora e toda hostia, chapó, tío. Sí, eu creo que eso pasa. Entón, claro, sinceramente, tamén che dice moito de, joder, pero por que non te vas para Madrid e tal? Madrid cantando castelán iría mellor? Non creo. A verdade é que non o creo. Nunca saberemos, espero, pero non o creo. É que non me imagino por que iba a ir... Xa digo, é que por si, joder, é unha música, xa digo, moi minoritaria, sabes? Non
é que moitas veces é fácil quedarse coa parte lingüística desas supostas trabas, pero non ca parte Sí, é que musical. na túa música concretamente o que dis? A parte musical igual é máis traba para chegar a maiorías claro, que a propia lingua e está lo facendo. O sea, que... Estou seguro de que é máis porque, joder, ao final, vale, sendo simplista, home, que non é... Claro, hai que darlle un pouco máis... Eu mismo teño que dar un pouco máis de valor que eso, pero sendo un pouco simplista é como bueno. un paisano berrando sobre unhos sintes. Home, non sei cantos precedentes hai de eso funcionando. Para min eres como Manolo Cabeza Bolo, pero con sintes. Bueno, pues imagínate.